construtivos e nos reguladores. Construtivos. A ver, a peixa pero é regulador, e o limón tamén, pero o limón... O limón non ten. Deducimos que o amidón fabrícano ou prodúceno As plantas. os vegetais, as plantas, en xeral. Vale, entón, iso é certo. O amidón só se pode conseguir nas plantas. É a que o fabrican a través da fotosíntese. É un proceso complexo, pero con saber que ven nas plantas xa chega. Entón, por que aparece tamén, por exemplo, na salchicha e no chocolate? Porque a salchicha, non sei, o outro que decir, o chocolate, pode ter un cereal. Orixe animal. Sí. Entón, se a súa orixe é animal, e dixemos que o amidón só está nos produtos de orixe vegetal, por que aparece na salchicha? Porque Levantade a man que queda falar. Vale. porque algúns animais, por exemplo, o belisanoa, comen plantas. Sí, pero entón, iso están moi pequeniñas, nunha proporción moi pequena, e non saldría, se fora por iso. Non ten que ver a alimentación do animal, con que despois a carne, a salchicha, teña amidón. A carne que... Levan amidón e non o con os ingredientes. Produtos que en un principio non deberían levar amidón e despois, se facemos o experimento, comprobamos que sí que levan. E non o pon nin nas etiquetas, nin en ningún sitio. Entón, aí está o problema. O amidón é unha fonte de enerxía para os seres humanos moi grande. Está nos elementos enerxéticos e nos reguladores. Perfecto. E ademais, nos constructivos son artificiais. Non estaban nun principio nese produto, pero nas fábricas botan de amidón para que se conserve. Como é que Espera, Andrés. o salmón ten amidón para que se conserve? Non, O chourizo, sí. o chourizo depende. Ese, por Vai haber exemplo, chourizos que sí e chourizos que non. ese non pide. E o peixe? O peixe non. O peixe non, porque dixemos que Se conserva non. teñen que ser alimentos de orixe animal, pero que sexan elaborados. O peixe non é un produto elaborado. O embutido vai ter